A min pareceme claro que as políticas climáticas deben levarse a cabo de acordo co principio dunha transición xusta en estreita colaboración coa sociedade civil e os interlocutores sociais. O paso a unha economía climáticamente neutra debe facerse de xeito equitativo e non deixar a ninguén atrás. Do contrario, teríamos unha transición ideolóxica, pero non ecolóxica, por así decirlo. Por esa razón, eu vexo con preocupación a política tan errática do Goberno de España en materia de enerxía e de clima. O Goberno está promovendo un desmantelamento do tecido e do emprego industrial de Galicia. Eu penso nas centrais das Pontes e Meirama e no caso de Vestas en Viveiro. Precisamente hai un par de semanas, 2 semanas, penso, pude reunirme aquí en Bruselas cun traballador de Vestas, Alessandro Poleo, que iba de camiño en bicicleta desde Viveiro ata Aarhus, onde está a sede central desta compañía de Dinamarca, Vestas. En España non está vendo unha transición ecolóxica gradual e ordenada. O que hai é unha ruptura abrupta que impide a progresiva adaptación de instalacións industriais que non teñen unha sustitución doada, unha sustitución fácil. O Goberno non quiso atender a experiencia da maioría dos estados europeos que fan de gradualidade. España non pode pechar abruptamente todas as centrais térmicas, incluída a máis grande, as Pontes. Esta central é estratéxica para garantir a seguridade de suministro eléctrico. A súa reactivación, hai poucos días, en plena crise dos prezos da luz, non ven máis que confirmar os erros do Goberno. A gradualidade é totalmente necesaria. Desde o PP de Galicia levamos tempo pedindo que se reoriente a transición enerxética para que sexa xusta, inclusiva e ordenada, e se aseguren os 15.000 empregos que están en xogo en Galicia. Por esta razón, entre as propostas da Xunta de Galicia para aspirar aos fondos europeos, priorízanse os proxectos en materia de enerxía, precisamente por iso. Nós queremos que Galicia se consolide no eido da xeración de hidróxeno verde, o almacenamento enerxético, pero sempre intentando vencellar os proxectos ás zonas de transición xusta, es decir, as Pontes e Meirama, para que? Para impulsar a súa reindustrialización e o emprego. O obxectivo do PP, do PPDG, do Partido Popular en xeral, sempre será garantir o futuro industrial e o mantemento dos postos de traballo das nosas fábricas e da nosa industria, ao tempo que avanzamos na transición xusta. Pero xa dicen que é importante a gradualidade e que non haya unha ruptura, que non haxe unha ruptura abrupta que vai poner en moito risco os postos de traballo. E ese é o problema que temos en Galicia, donde falta esa gradualidade por mor da posición de Madrid. Ese é o problema grave que temos.